Vello, tan vello, tan vello, que chamábano así porque nadie se acordábase do seu nome. Vivía nunha aldea preto do mar. As casas eran moi, moi, moi vellas. A máis nova tiña gusto cumplido os 200 anos. A igrexa e o cementerio estaban preto do cantil, ao lado do mar. O rapaciño iba con ela sempre todos os días ao cemiterio. E o que non o coñecía pensaba que era un vello tolo falando aire. Pero o que o coñecía sabía que non falaba só, que falaba con ela. E eu vou vos contar como a coñeceu. Cando o rapaciño aínda era rapaz, ía un día por debaixo dos castiñeiros onde chovían castañas, que era tempo delas. Entón, nese momento deuse conta de que lle gustaba. Viuna que ela ía cunha cuxa amarela, unha vaquiña así marrón. E entón, nese momento, deuse conta de que lle gustaba moito, moito, moito. Entón, cando chegou a casa, colleu un anaco de touciño reseso e comezou a frotalo por toda a cara para que lle saíra o bigote. El só quería vela, vela pasar, vela vir, porque estaba moi enamorado. Entón, como el non se atrevía a dicirlle nada, pois tivo que ser ela a que llo dixo. Entón, un día cruzouse con ela. Ela agarrouno do brazo e deulle un bico. Ela levaba un feixe de erva na cabeza, que era para os coellos. E nada máis darlle un bico, saiu correndo. O feixe de erva non lle caeu, pero lle caeu a zoca, como en Cenicienta. Entón, o rapaciño colleu a zoca e cheirouna. Cheiraba a pé, pero a él lle cheiraba moi ben, moi ben, moi ben. A quería pintar de azul, poñerlle bolboretas, froitos. Quería poñela fermosísima. Pero non se atreveu, porque o rapaciño era e aínda é máis corto que a manga dun chaleco. O rapaciño, ao final, casou con ela e tiveron dous fillos, un varón e unha femia. A femia deulles un neto e o varón deulle disgustos. E o rapaciño, despois de dormir moito tempo ao lado dela, ela foise, díxolle adeus, deulle un bico e morreu. O rapaciño foise a vivir con súa filla, o seu xenro e o seu neto. O rapaciño gustáballe moito estarse co seu neto, pero o neto tiña moito que facer. Tiña que ir á escola, tiña que ir a llevar a vaca ao campo. Entón, o rapaciño coñeceu a un amigo que se chamaba Silverio. Silverio un día foi a navegar polo mar e picoulle un escarapote. E intentou volver á costa, pero non chegou e morreu. Ao rapaciño gustáballe ir a pasear co seu neto e tamén ir a pescar. Tamén aprendíalle a cebar anzois e a ter cuidado cos cans que non moven o rabo. Pasados os anos, as corredoiras esfaltáronse e abriuse outra ventá nova en todas as casas, que se enchufaba. Sabedes cal é? No. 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 Que se ven os debuxos. Ah, sí. La tele. La tele. Bob Esponja. E tamén o Pencas, o neto, enamorou e casouse. E como pasan os anos, o rapaciño fíxose maior. Entonces deixábase cuidar pola familia. Dicíanlle que non fora buceta a navegar porque senón mollábase e podía resfriarse. Entón, O rapaciño non lle facía caso e foise sin que o vexan a navegar a buceta. E cando pescaba un peixe, en vez de levalo pa casa porque o iban a reñir, llos daba aos gatos. Entón, o xenro e mailo neto e tres veciños máis. Xuntáronse para sacarlle a buceta da auga para que non puidera navegar máis e para que se pudrira. Entón, o rapaciño o que fixo foi prenderlle lume e asar as castañas e quentar o viño. A familia pensaba que toleaba, pero el non toleaba. Falaba con ela, a veces estaba enfadado, outras veces estaba triste, pero sempre estaba con ela. E colorín colorado, este conto xa está rematado. Damos un aplauso.